Hoxe traémosvos O embigo de Xanecas, escrito por Ramón Aragüés e ilustrado por Francesca Chesa, editorial Oco. Xanecas tiña 4 anos, 4 meses e 4 días. A hora do baño, seu pai refregáballe as orellas, os xeonllos, os cóbados e os pés. Había que apurar, porque a súa nai, que fora buscar ovos e patacas á casa da tía María, estaba a piques de chegar. Tiñan moita fame e os dous sempre debecían pola tortilla de patacas. Xanecas fregábase co xabón. De súpeto gritou: Papá, afundiúseme o dedo na barriga. Que pasara? Metera o dedo no embigo? Metera o dedo no embigo. Xanecas ría ás gargalladas e gritaba: Encántame o embigo, pero por que teño embigo? Como a Xanecas non lle gustaba deixar ningunha pregunta sen responder, preguntoulle a seu pai: Papá, por que teño embigo? O pai pensou un momento e contestou: Para darche corda cando espertas pola mañá. Sen embigo non poderíamos pasar o día xogando. A Xanecas aquela resposta pareceulle rara. A el nunca lle daban corda pola mañá. E como non lle gustaba deixar ningunha pregunta sen responder, saíu da bañeira, puxo o pixama e foi buscar a súa irmá. Toc, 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 toc. Alba, por que teño embigo? Preguntoulle. Súa irmá puxo cara seria e contestou: O teu embigo unha fiestra pola que podo mirar dentro de ti para saber se tocache os meus xoguetes. Xanecas quedou pensando, pero viu que a súa irmá lle tremían os beizos. Como se non puidesen aguantar a risa, e gritou: Cacheite, é unha broma! E como non lle gustaba deixar ningunha pregunta sen responder, foi á habitación do avó Paulo. O avó estaba lendo un libro de adiviñas. Avó, por que teño embigo? Preguntoulle. O avó levantou a vista, subiu as lentes e contestou: Adiviña, adiviña, a resposta está nun irmá da túa tía que non é tía túa. Xanecas pensou: Unha irmá da tía, María, que non é a miña tía? Que raro! A única irmá que tía María é a mama. Mamá. Como non atopaba resposta, Xanecas decidiu ir ler un conto e deixar as preguntas para a escola. No seu cuarto, sentado na súa cadeira, abriu o seu libro favorito. Tan atento estaba, mirando os debuxos, que non se decatou de que a súa nai entrara ata que lle fixo cóxegas. Despois de darlle un bico e un abrazo á súa nai, Xanecas preguntoulle: Mamá, quen é unha irmá da tía María que non é a miña tía? Pero antes de que ela dixese nada, Xanecas decatouse. Es ti! E como non lle gustaba deixar ningunha pregunta sen responder, Xanecas dixo: Mamá, por que teño embigo? A nai non entendía a relación entre súa irmá María e o embigo de Xanecas, pero explicoulle: Antes de naceres, vivías na miña tripa e dábache aire e comida por un tubiño que saía da túa barriga. Cando naciches, o médico quitouche o tubo e tapou o burato, porque xa non o necesitabas. Aprenderas a comer pola boca e a respirar polo nariz. Ese burato tapado é o embigo. Xanecas, asombrado, levantou a camiseta e mirou o embigo. Despois levantou a blusa á súa nai e acariñoulle o embigo mentres preguntaba: Por aquí dabache aire e comida a boa cando estabas na súa tripa? Pois claro, contestou a nai. Xanecas quedou moi contento. Xa sabía por que tiña embigo. Imos comer a tortilla. E Xanecas, rindo, contestoulle: Pero pola boca, mamá, que o embigo teño tapado.
e non me cabe unha tortilla. Xa sei por que teño en Vigo. Se che gustou este conto, non esquezas suscribirte ao canal, activa a campaíña e non perdas o conto de cada semana.